A Asociación El Enjambre de Chantada quere comunicar que hai cambio de plans. A excursión que estaba prevista para o vindeiro día 22 de setembro queda anulada, pero haberá outra totalmente gratis. Fomos eligidos e nos ofreceron unha gratis a Ponferrada, entonces aproveitamos a gratis e a outra a facemos a continuación. A que tiñamos po 22 queda po 26 de noviembre e a de Ponferrada é o día o 23, que é lunes. Sí, estaba po 22 e pasa esta po 23, que é gratis, o lunes, a 7:15. Xa temos máis da mitad do autocar. O que queira anotarse, que pase todos os días pola asociación de 3 a 6 da tarde. E o matrimonio do convento, se non quere que quede apuntado para o 26 de noviembre nas mesmas condicións que estaba do 22, que pasa a recoller o diñeiro cando queira. Perdonen polas molestias, e eu creo que é lógico aproveitar unha excursión gratis e a outra temos tempo de facela, cando nos dé gana. É moi largo ano. É moi largo ano, e eu xa chamei e nos lo ofreceron para o 26 de noviembre. Entón, aproveitamos esta que é gratis, que fomos elegidos, e a outra xa faremos. Perdonen polas molestias, e todo aquel que teña algunha dúda ou non mo ver explicado ben, que pase pola asociación, e ali se lle explica todo. Eu estou todos os días de 3 a 6 da tarde. Así que xa saben, preséntase unha boa oportunidade para coñecer Ponferrada.